Alemagro abriu hoxe as súas portas no pabillón de Xinzo con fin de semana cheo de actividades para promocionar o produto estrela da comarca, a pataca, a a ponencias, cocina en directo con Víctor Burgos e degustacións. Ademais, os visitantes poderán desfrutar mañá dunha das novedades desta edición, a elaboración dunha tortilla de pataca xigante.